O Concello de Ribeira abre unha consulta veciñal para definir os investimentos deste 2025. A xente empadroada poderá aportar a súa proposta dende hoxe ata o día 9. O Goberno Municipal ribeirense quere aumentar a participación veciñal para que opine á hora de adoptar decisións no Concello. Por iso, dende hoxe, está aberta unha consulta cidadá a través da que se busca recoller as propostas en quedanza dos veciños para facer investimentos no municipio. Teránse en conta para os plans municipais este ano, especialmente para incluílas no plan de obras e servizos da Deputación. Os veciños e veciñas das parroquias e de Ribeira decidan cales son as prioridades de cara ao plan de obras e servizos de 2025. Para nós é un piar fundamental a participación veciñal. Consideramos que a poboación de Ribeira e das súas parroquias ten que ter máis poder a hora de decidir cales son os investimentos prioritarios que se fan nas súas parroquias e non só decidir unha vez cada 4 anos nas eleccións municipais cal vai ser o seu goberno, non? Este goberno municipal fai unha aposta decidida pola participación veciñal, unha escoita activa, como viñamos facendo ao longo do último ano, visitando cada parroquia e coñecendo as realidades que nos trasladan os veciños e veciñas. Esta consulta veciñal estará aberta ata o vindeiro día 9, na que todos os veciños de Ribeira poderán deixar reflectidas as súas achegas. Escollan cales son as actuacións máis importantes e unha vez teñamos todas esas suxestións, pois dentro do goberno valoraremos as máis relevantes e tamén as que teñen encaixo orzamentario, porque non hai que deixar de pensar que o Concello de Ribeira pois é como unha casa grande, non? Unha economía familiar que se ten que xestionar da mellor maneira posible para que os recursos poidan chegar a aqueles cales son as súas prioridades e, por tanto, animamos a poboación a que participen nesa consulta veciñal e todas as actuacións que ao mellor non teñan encaixo orzamentario no plan de obras e servizos que aprobaremos agora a finais de xaneiro, principios de febreiro, pois tamén haberá unha nova oportunidade de cara aos orzamentos de 2025. Que sinala que a veciñanza das parroquias demandan cuestións importantes para o día a día. Como viñamos dicindo dende que estamos no goberno, actuacións en materia de pavimentacións, melloras do saneamento, da dotación de auga potable a aqueles núcleos de poboación que a día de hoxe non teñen eses servizos, e tamén melloras, por exemplo, en parques infantís. Por tanto, o goberno vai escoitar cales son as inquedanzas da poboación, unha canle máis para que a veciñanza teña esa participación efectiva na toma de decisións do Concello de Ribeira e agardamos que sexan propostas moi positivas para o Concello. O proceso desenvolverase a través da web do Concello, ribeira.gal, e o espazo estará aberto para todas as persoas maiores de idade empadroadas no municipio. Pódese participar ata o día 9 e tamén hai opción de facelo de forma presencial. Aquelas persoas maiores que desexen participar desa consulta pública e que non saiban manexar medios telemáticos, poñemos a disposición tamén a aula de informática do Concello, as oficinas da Oficina de Atención Cidadá ou incluso dentro do Gabinete da Alcaldía facilitaremoslle toda a información e todos os mecanismos, incluso se o queren facer tamén por rexistro do Concello tamén van a poder facer participar. Quen anima a veciñanza a participar e a propoñer actuacións para mellorar Ribeira.